Como é sabido, todas as concelleiras e concelleiros da Corporación Municipal temos a obriga legal de facermos unha declaración de intereses económicos, bens e dereitos patrimoniais e tamén sobre as nosas actividades e posíveis incompatibilidades. Tal e como fixa a Lei de Bases de Réxime Local e o propio Regulamento Orgánico do Pleno do Concello de Vigo, é obrigatorio facelo ao inicio de cada mandato, actualizala como mínimo con carácter anual e tamén ao cesar no cargo ou cando remata o mandato. Pois ben, vimos de ter constancia de que con case ano e medio de demora publicáronse na web do Concello as declaracións de inicio de mandato e comprobamos que, ademais de recoller numerosos erros materiais, existe unha omisión moi preocupante. E é que na versión resumida das declaracións que está publicada non se recollen as contías patrimoniais que cada dil temos nas contas bancarias, nos fondos ou depósitos dos que sexamos titulares, nin tampouco o valor catastral das propiedades que se teñan. Unha situación insólita, sen precedentes, xa que até o momento as declaracións publicadas no Concello de Vigo sempre incluían estes datos que si se recollen no formulario oficial que todas e todos os edís tivemos que cubrir, polo que desde o BNG non entendemos cal é o motivo para que se censuren estes datos, evitando desta maneira que sexan coñecidos pola veciñanza. É claro que o carácter público das declaracións de intereses establecido expresamente polo legislador responde a un compromiso coa transparencia e é, ademais, condición de posibilidade para que os cargos electos deamos conta perante a cidadanía que nos elixe das nosas condicións económicas e patrimoniais ao inicio, durante e ao remate do noso desempeño representativo. A transparencia é un dereito da cidadanía e para o Bloque Nacionalista Galego é tamén un imperativo ético. E por iso non podemos compartir a decisión de non dar conta públicamente da situación económica, patrimonial e das actividades de representantes públicos do Concello de Vigo como si se fai noutras institucións democráticas. Queremos, ademais, que esta censura informativa supón incumprir as obrigas que mandata a lei no que ten a ver precisamente coa transparencia, tendo en conta que as propias normas xa taxan de maneira moi concreta en que supostos e causas motivadas fundamentalmente ligadas á seguridade, non se fagan públicos eses datos. Circunstancias que entendemos non concorren con carácter xeral e que non poden xustificar esta omisión. Non sabemos que se pretende esconder, pero os concelleiros e a concelleira do Bloque Nacionalista Galego non temos nada, absolutamente nada, que ocultar. E por iso xa solicitamos formalmente ao alcalde que se revisen todas as declaracións de intereses publicadas para corrixir, en primeiro lugar, os erros detectados, pero, sobre todo, para que inclúan, como mínimo, os mesmos datos que se facían públicos en anteriores mandatos da Corporación Municipal, nomeadamente ao referido ao patrimonio declarado.